A Comunidade de Montes de Noalla pois é unha asociación de comuneros que no seu día lucharon por uns terrenos que eran baldíos e ao largo de tantos papeleos presentados na Xunta de Galicia, pois temos esas parcelas no concello de Sanxenxo. Coa axuda do GDR, a Comunidade de Montes de Noalla pois traballou para facer este rego de senderismo que abarca desde París-Dakar hasta a carretera que une Noalla con Allos no primeiro tramo. O segundo tramo empezou outra vez daí, terminou o ano pasado e sigue hasta onde nace o afluente, onde está o principal afluente de toda esta agua, que se chaman os Tremóns, non? Tuvemos que traballar moi de arreo porque tuvemos que chegar a acordo con todas as persoas que estaban no regato e nunca hubo un problema, sempre tuvemos moi boa acordo coa xente e é unha ruta que nestes momentos está moi transitada debido a bonito, a sombrizo, de sol, recolle todos os capítulos que necesita unha senda. Cando se iniciou isto non existía, isto era un mundo de bosque que según fomos traballando co GDR, buscar os sitios propicios para meter bancos de descanso, para limpiar fontes, para montar o río que temos arriba, un río que estaba tamén moi olvidado. Mais arriba, onde nace a agua, hai outro parque tamén que fixemos, que cerramos, que acondicionamos. Iso foi todo o traballo máis grande que tuvemos para recuperar toda esta senda. Xa desde un principio a colaboración co GDR foi importante, hubo que traballar de arreo porque hubo que facer un proxecto largo, tuvo que empezar a poñerse cartos desde o principio, pero según se foron facendo o GDR tamén íbanos mantendo esas participacións que nos asumíamos e, bueno, moi contentos, a ruta unha maravilla que temos.